Cedo a palabra ao deputado. O meu cliente non foi culpable de ningún destes episodios, dos que esta muller non ten ninguna prova para justificarlos. Chamo ao estrado Francisco Taboada, compañeiro e acusado. Podería vostede contarnos se cree que Mónica sofre maltrato por parte de Manuel? Non. Estou convencido de que ele sería incapaz de facerlle danos a muller. Leva moitos anos namorado dela e é a persona máis pacífica do planeta. Moitas grazas. Chamo ao estrado Marisa Blanco, compañeira de traballo do acusado e veciña da parella. Vostede cree que Manuel maltrata física ou psicológicamente a Mónica? Para nada. Son vecina dele, desde fai 15 anos e traballo con Manuel e non penso en absoluto en nada disto. Moitas grazas. Non hai máis preguntas. Despois de observar as probas e escoitar as testemunhas, concedolle a orde de afastamento de 500 metros á víctima e á súa filla. Levanta a sesión. Tres semanas despois, Mónica Fernández aparece morta no seu domicilio. O seu marido foi detido polo presunto delito. Perdoe,